Asomaimos que está o periodista sacando. Desde aquí. Este quiere chupar foto, este hombre. Os romanos como... Pero é unha planada impresionante. Pois iso é o concepto que cambiou dun camiño de carro de un 80 metros empedrado a estas esplanadas grandísimas. Pero non tiña todavía non tiña anchura, entón, non, porque por aí atrás non, Sí. por aí abaixo non parecía. Sí, porque non o vistes. Pero sí, Xa non está. sí se ve. No, está, vale. pero non... Explico por aí arriba, tamén se vai ver. É que había, aquí en zonas, vedes un morete tamén. É que agora está sucio. E a pasada romana vai pegada alá ao corte da roca. Iría levantada igual en metro, en principio. Foi en 1990, 90 tanto, houve un incendio grandísimo na Serra de Lastra e nos lle ocurriu máis que aos agentes forestales meter a paleadora por aquí para que puderan pasar os... A primeira infancia, hombre.